Da un seto. Boas tardes, compañeiros, compañeiras. Agradecervos a todos e a todas no nome da FIGA, de Comisión e de UGT, tamén dos compañeiros Carlos e Serafín por a vosa participación unha vez máis, como todos os segundos xoves de cada mes, aquí, diante do Museo do Mar. Xa levamos casi 4 anos de movilización para exigir o indulto de os compañeros Carlos e Serafín, dunha vez por todas, porque son traballadores que no seu momento e de maneira solidaria defenderon os intereses dos seus compañeros para acabar un convenio provincial do transporte de mercadorías no ano 2008. E por ello acabaron condenados a 3 anos de cadea nunha sentencia a noso xuicio injusta, cando outros por roubar e asaltar as arcas públicas de todos os xeitos posibles son indultados ou pasean pola rúa impunemente. Pero claro, a súa sentencia estaba baseada na limitación dos dereitos dos traballadores e traballadoras, onde se criminaliza a protesta social e se castiga así o dereito de folga. Se o goberno pensa que legislando vai a amedrentarnos, xa pode ir esquecéndose, porque non imos abandonar a loita polos nosos dereitos. Se non loitamos, estamos vencidos definitivamente. O dereito a folga é un dereito legítimo que pertenece aos traballadores e aos seus representantes e ás organizacións sindicais. Ata agora, os distintos gobernos, en maior ou menor medida, respetaban o dereito a folga, digno dun Estado social e democrático, pero este goberno decidiu que poñerlle unha mordaza, non só aos traballadores, senón a toda a sociedade, recortando profundamente os nosos dereitos e limitándos e restringindo. Non imos abandonar a fe que temos, imos a conseguir que nos escoite. Os nosos compañeiros Carlos e Serafín merecen o noso ruído, as nosas protestas e as nosas movilizacións na rúa. Carlos, Serafín, indulto xa! Carlos, Serafín, indulto xa! Son traballadores, non ladrones. Carlos, Serafín, indulto xa! Próximo xoves, o segundo xoves de outono. Gracias por a vosa participación en nombre de as tres centrales sindicais e dos compañeros Carlos e Serafín. Moitas gracias.